Centos de persoas degustaron os caldos de Negueira de Muñiz na 16ª edición da súa Festa do Viño, unha celebración anual fixada no terceiro domingo de abril pola Asociación de Bodegueiros do Navia. O deputado de Medio Ambiente, Carlos López, que participou na cita xunto ao alcalde de Negueira, José Manuel Braña, valorou a singularidade e exclusividade destes viños amparados pola indicación xeográfica protexida Terras do Navia. Carlos López destacou o esforzo dos produtores locais e o potencial deste territorio vitivinícola grazas ás súas condicións naturais únicas e a unha tradición en constante evolución. O pregoeiro da Festa do Viño foi Alejandro Gándara, director do documental 360 curvas, que recolle a loita da comarca contra o despoboamento nos anos 90. A cata popular gratuita e o mercado de produtos locais sumouse á música tradicional.